O alumnado do Centro Colexio Ballón participou hoxe nunha actividade de limpeza da praia de Coroso. Como parte da campaña de concienciación do Concello neste tema, os estudantes recolleron o lixo do areal. A recollida de lixo nas praias é un dos obxectivos do Concello de Ribeira a curto prazo. Dentro da campaña de limpeza, esta mañá os encargados de limpar a praia de Coroso foron os estudantes do Colexio Ballón, que acudiron ao lugar preparados para acabar coa basura. Decenas de cativos estiveron recollendo lixo para depositalo nos correspondentes contenedores, así como reservar unha parte del para proxectos escolares. Todos eles sabían moi ben cales son os perigos da acumulación excesiva de lixo nas praias. Hoxe viñamos a recoller unha pouca basura da que hai na praia de Coroso, porque os plásticos que pode haber despois podense diluir no mar e así, e iso afectanos a nós na cadena trófica porque despois comen os peixes e despois comémolo nós. Había botellas, latas, había tamén moitos cachos de poliespán, redes dos redeiros por aí tiradas e así. Nos collemos plásticos, había mayoritariamente botellas, encontramos algún mecheiro, tamén vamos despois facer en plástica un proxecto sobre isto. En representación do goberno local, acudiu a concelleira de Medio Ambiente, que se desplazou a Coroso equipada para axudar aos cativos e conciencialos dos beneficios de manter as praias limpas. Dende o Concello temos que estar apoiando a estas causas que propoñen as escolas, entón, xa máis alá da nosa presenza, que penso que é necesaria, tamén neste caso, por exemplo, aportamos luvas ou material bolsas, e incluso puntos para a recollida do lixo, co equipo de Urbaser, que os chamamos para que estiveran aquí a disposición un poquinho con ese tipo de actividades. Penso que é moi importante que se promovan destas escolas. Ademais diso, aproveitamos a ocasión para facer así un pequeno coloquio, unha pequena exposición de cales eran os motivos, falar outra vez ese tema, por suposto, da cadea trófica, da importancia tamén de ter as nosas rías limpas, analizar de onde ven, analizar que é lixo e que non o é, e, por suposto, facer un chamamento á importancia de ter as nosas rías limpas, en especial a ría da Arousa, que é a ría máis produtiva que hai en todo Galiza. Dende o centro educativo pretenden inculcar aos rapaces e rapazas como afecta a acumulación de basura aos ecosistemas do litoral. Con actividades en diferentes materias escolares, buscarán unha segunda vida ao material recollido durante toda a xornada. Nos parece moi importante a sensibilización e a concienciación dos rapaces, da rapazada, dende moi novos, para que se den conta de que como afecta todo isto na cadena trófica, como ben comentaban eles, é unha actividade interdisciplinar que promovimos a través de varias materias, por iso, como comentaban os rapaces, primeiro falan, primeiro no colegio, na clase de bioloxía, comentan como afecta todo isto, e logo a través da clase de plástica vamos a intentar reciclar e ver que lle podemos dar unha segunda vida incluso a este lixo, a este refugallo que recollemos. Claro, o primeiro que vemos, non hai nada, parece que non hai nada e tal, non? E logo eles danse conta, si, efectivamente non hai nada, pero logo xa vemos o que se pode recoller nada en 3/4 de hora que estivemos na playa. E iso eles, é unha forma de concienciación. E, por outro lado, tamén é unha actividade de convivencia, porque é unha actividade diferente de estar fora do cole, de saber como teñen que actuar en outros momentos. E, nos parece unha actividade moi lucrativa e moi participativa para nós, para o centro.